A Reserva da Biosfera está de parabéns. Este xoves día 27 celebrou en Cervantes o 10º aniversario da súa declaración pola UNESCO. Creo que é un día importante porque é o 10º aniversario da biosfera e creo que este distintivo, esta figura, que nos pode, por lo menos, poñer en valor todo, en todos os aspectos, tanto turístico como patrimonial, como cultural. Unha década que arroxa balance positivo para os ancares lucenses e montes de Cervantes, Navia e Becerrea. Deuse moito máis información á xente, hai máis coñecemento do que en sí é unha reserva de biosfera, e hai máis conciencia na propia xente nativa de aquí, e creo que é o máis interesante, que a propia xente de aquí sepa que a reserva de biosfera é un aporte turístico e económico. A xornada comezou en Piornedo. O presidente da Deputación e a deputada de Medio Ambiente visitaron a aldea canda os veciños e os alcaldes de Cervantes en Navia de Suarna. Nos o que queremos desde a Diputación é intentar impulsar esta comarca, frear o despoblamento do rural, que é unha zona que vai ter nun futuro un déficit poblacional grande, e buscar todas as potencialidades que ten unha zona, tanto turísticas como gastronómicas, como paisaxísticas, que creo que é o que temos que poñer en valor entre todos. E un exemplo son as Pallozas do Piornedo. A institución provincial tamén quixo facer partícipes da celebración os alumnos do Centro Integrado de Cervantes. Os rapaces colaboran no estudo do cambio climático nos ancares, aportando datos que faciliten o seguimento fenolóxico na reserva, é dicir, identificar os cambios de data dos fenómenos biolóxicos nesta zona. Ellos van a colaborar precisamente en saber como en su territorio, en el pueblo en el que ellos viven, se están produciendo cambios en la productividad de las cosechas, en la productividad del ganado, cómo se adelantan o se retrasan los fenómenos de la recolección de la castaña, de la recolección de la vid. Os árbores non florecen como antes, suelen vir máis tarde ou máis cedo, dependendo da temperatura. Suele facer unha temperatura que antes non era habitual. O proxecto desenvólvese en 34 reservas da rede española. Poderíamos axudar mirando, por exemplo, os árbores, cando florecen, todo isto que nos acaban de explicar, porque é unha oportunidade para saber como está cambiando o clima. Para recoller os frutos, pois veñen máis tarde ou máis cedo, dependendo da temperatura que faga. Os animais, cando sacamos para que pasten, tamén hai menos erva ou máis, cando hai máis temperatura ou menos. Mentre os alumnos debatían sobre o futuro dos ancares, o órgano de xestión da reserva celebraba unha reunión en San Román. Falouse a parte de desbroces dunha serie de rutas de sendeirismo que son vitales para o reclamo turístico da zona. Falouse tamén de sinalizar elementos arquitectónicos e arqueolóxicos que está plagado a zona, o Concello de Cervantes e de Navia. Tamén falamos da Vía Romana 19, que tamén pasa por aquí. Será posiblemente unha das rutas que acabaremos de limpiar e sinalizar. Nesta xuntanza incorporáronse 6 novas asociacións ao órgano xestor da reserva. A idea de mellorar a vida aquí nos ancares de toda a población. Entendes que nos coñezan, que este sitio é un sitio precioso e maravilloso, e defender un pouco a vida no rural. Unha das Pallozas de Piornedo, restaurada no Centro de Interpretación de Cervantes, deu a cubillo os membros do comité que se achegaron a celebrar os 10 anos da Reserva Natural.